Seguimos no Galicia Informa, chega agora o Estelae, o tempo da entrevista. Hoxe conversamos co secretario xeral da Emigración, con Antonio Rodríguez Miranda. Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae, o espazo de entrevistas de Correo Televisión, que tamén poden seguir, xa saben, a través do canal 27 Barbanza e a través de Radio Obradoiro. Hoxe recibimos a Antonio Rodríguez Miranda, secretario xeral da Emigración. Señor Rodríguez Miranda, moitísimas grazas por estar hoxe connosco e benvido unha vez máis a Correo Televisión. Moitas gracias, bo día. Leva vostede 2 meses no cargo, que tal o vai levando? Levámolo con un certo frenesí en este primeiro momento para tratar de adaptarnos a este novo ritmo. O traballo político non é que sea moi diferente, engádese o aspecto do traballo administrativo, e logo, pois que, bueno, se ata agora a relación era en que as persoas que estaban dentro de Galicia ou dentro do meu concello, pois neste caso, esas mesmas persoas cas que teño que ter un trato directo, que é o que máis valoran, pois están en todo o mundo. E xa lle tocou facer algunha viaxe? Pois sí, evidentemente o secretario xeral de Emigración non pode chegar e non empezar a contactar con toda a xente que temos repartida. Xa estiven por España en diferentes puntos, en Cataluña, en Madrid, e xa estiven tamén en Europa, no Reino Unido, en Alemania, en Suiza nesta última semana. E que é o que detecta neses contactos cas colectividades galegas no exterior? Cales son as demandas que lle fan a vostede? Que é o que máis preocupa? Bueno, en este momento hai que diferenciar seguramente Europa de América, non? No caso de Europa, as nosas comunidades en xeral están ben, aínda que en Europa pois tamén hai certa dificultade económica non tan importante como aquí en España, pero as nosas comunidades, aínda que en algún caso poidan notar un pequeno descenso, por decirlo así, en xeral non teñen dificultad. O que están encontrando como novedoso é que hai xente de todo o territorio español que está accedendo a estes países e que os centros galegos están sendo lugares de referencia para esta xente. Moito máis de outras comunidades que de Galicia, é dicir, se houbera que establecer unha proporción, Cecais podería ser pois de un 5-1, respecto de xente pois que ali chega desde Extremadura, desde Andalucía moitísima xente, desde Murcia ou desde Valencia, e desde Galicia pois un pouco menos, non? No caso de América, empezaría a viaxar a partir desta semana próxima, e, bueno, por decirlo así, non hai a maior inquedanza en este momento, pode estar en Argentina para ver como evoluciona a situación económica, en Venezuela, sobre todo por as cuestións de seguridade que se están vivindo no país e que están afectando tamén pois os galegos, claro. Neses encontros a vostede toca lle escoitar, pero tamén lle toca transmitir algunha mensaxe, non? E unha delas moi importante, na que se insiste moito, eu vexo que nos últimos tempos é esa que vai cara á internacionalización, non? É dicir, os emigrantes poden servir de ponte entre os empresarios galegos que buscan mercados fora, porque é o que queda tal e como están as cousas, claro. E os países onde están asentadas esas colectividades, non? Isto é unha mensaxe recorrente, non, neses encontros, supoño. Certamente, porque, mire, a Secretaría ten o primeiro obxectivo fundamental é a atención das persoas. Eso é indudable, non podemos deixar de facelo, sobre todo a nivel de prestacións de tipo individual en 3 países, é onde se centran os nosos esforzos, que son Argentina, Venezuela e Cuba, fundamentalmente, non? Pequenas axudas que nos lle damos desde aquí, desde o noso punto de vista, que para eles son tremendamente importantes, porque lle supón pois chegar a uns mínimos económicos que lle permite ter unha calidade de vida digna. O segundo punto de atención para nós sería a atención aos centros en cuanto a funcionamento e actividades, pero hoxe un esforzo importante da Secretaría ten que ser colaborando directamente ca Consellería de Economía e co IGAPE a axudar a esa proxección exterior de Galicia. Nos queremos situar, digamos, 2 piares de colaboración no exterior, que son as asociacións de empresarios galegos no exterior, que xa teñen un traballo directo co IGAPE, pero logo as nosas entidades, e os nosos galegos todos en xeral implicalos, porque eles son unha gran fonte de coñecemento. Quen mellor pode coñecer as economías e os diferentes
diferentes sectores productivos do país que quen xa está vivindo no país e logo a súa presencia destacada en moitos casos no ámbito civil, no ámbito político, no ámbito académico, no ámbito económico como empresarios ou parte de empresas importantes, non? En ese sentido, que mercados son interesantes agora mesmo para nós? Bueno, pois a nós hoxe son unos interesantes casi calquera tipo de mercado, é dicir, nós temos que pensar que todo se produce aquí en Galicia, desde a pedra de Porriño ou a lousa de Valdeorras ou os coches que fabricamos ou todo o textil, por citar, ou o sector naval, que hoxe estamos coñecendo tamén destas posibilidades, pois o mercado nacional non pode absorbelo, porque está nunha situación aínda máis difícil que a que ten Galicia, por lo tanto, o que nos queda é procurar vendela fora. E logo tamén procurar que a xente desos países vexa a Galicia como un lugar de oportunidades para investir, con seguridade xurídica e que realmente lle poida servir como unha porta de entrada para o gran mercado europeo. Pois ben, os países de hoxe de América Latina, países como Brasil, ou incluso algúns pequenos, como pode ser o caso de Paraguai, o caso de Panamá, que están tendo uns crecementos económicos tremendos, evidentemente para nós son moi interesantes. Creo que paradigmático é o caso de México, que todos conocemos e que nos permitiu, gracias non só unha xestión política, que tamén por detrás tuvo que vir, pero a colaboración precisamente de galegos que estaban presentes nesos países e que posibilitou, por exemplo, chegar a esos contratos con BEMES que de todos son coñecidos. Pois nós queremos que eso se reproduza en todos os países e para iso temos máis de 500.000 de galegos que están polo mundo e que nos poden ser fonte de información fundamental e punto de contacto para abrir portas que logo desde aquí nos temos que aproveitar. Unha especie de embaixadores, non? Sí, bueno, pódense referir así, pero eu creo que hai outras comunidades do mundo que nos poden servir de referencia. Todo o mundo conoce o funcionamento en estes ámbitos pois da comunidade israelí en todo o mundo, que é un exemplo de apoio mutuo. Entón, o feito de que se un empresario galego sale e chega a un determinado país, que ali poida haber un galego que lle poida axudar, e que seguramente o pode orientar moi ben, e ao revés. Nós temos que levar afora que se coñeza a Galicia moderna e as expectativas e as posibilidades de Galicia para que esa xente de moi diferente ámbito, ven dese país, ven os galegos mesmo, poidan ver como un lugar adecuado para investir aquí, porque eso tamén o necesitamos hoxe moito. Falemos do voto emigrante, porque tamén lle toca, por suposto. Veremos, votando en urna, os emigrantes galegos? Pois eu estou convencido de que vamos a velo, non? Facer predicións temporales sería moi arriesgado e moi atrevido pola miña parte. Nós en Galicia temos claro que a última reforma que se fixo da LOREG limitou en exceso a forma de exercer o voto por parte dos galegos que están no exterior, e, polo tanto, entendemos que hai que reenfocar esa legislación, non? O Parlamento galego xa votou no mes de xuño deste ano pasado unha iniciativa na que decíamos claramente cual é o pensar de Galicia. Nos queremos que os emigrantes voten como un galego que está no ámbito territorial. Creo que eso é o lexítimo para cidadáns que son españoles e galegos. É dicir, que se aquí un galego pode votar en urna ou pode votar por correo, tampouco é lexítimo que os emigrantes solo poidan votar por correo, porque é o sistema que teñen que eles denominan voto rogado, porque hai que solicitalo, logo enviache a documentación e logo tes que enviar o voto. Tremendamente complexo, efectivamente. Pensando sobre todo no exterior, porque eso non é tan fácil facelo en Galicia como é facelo no exterior, con sistemas de correos que funcionan como funcionan. Polo tanto, nós queremos que hai que darlle as mesmas condicións para garantizar en todo momento, é dicir, para que non volva a haber ningunha sombra de duda sobre o voto emigrante. Como decía o presidente Feijóo, que os votos dos emigrantes veñan en urnas de cristal. É dicir, garantía total e absoluta dignidade tamén para o voto emigrante. É posible, hai contactos entre os principales partidos a nivel do Estado e, polo tanto, eu creo que é posible que se poida conseguir. Agora, plazos é difícil decilos desde este momento. Non lle poñemos data, pero mentres iso non chega, cal é o mellor sistema? Bueno, en este momento, a efectos de voto, os emigrantes poden votar nas eleccións xerais e nas eleccións autonómicas, non poden votar nas municipales por non ter residencia aquí, por non estar aquí empadronados, e teñen que votalo pois solicitando voto. Pero, bueno, eu espero que antes de que haya un novo proceso electoral que poidamos ter cambiado ese mecanismo, porque é unha modificación da lei electoral que tampouco é tan complexa facela se hai vontade política para elo. Eso de votar preocúpalles a eles tamén?
Sí, a eles preocúpalle, eles en este momento podemos decir que están molestos, non por o feito de non votar nas municipales, que aí puideran estar un pouco molestos, máis a xente de Europa que a de América, porque a xente que vive en Europa vive o día a día de Galicia, hoxe os desplazamentos son prácticamente inmediatos con cualquier cidade europea, por lo tanto viven como a nós, pero sobre todo os que lles molesta esa gran dificultad que teñen para exercer o voto nas xerais ou nas autonómicas. Non? Por lo tanto, eu creo que é responsabilidade nosa tratar de correxir esas deficiencias para que poidan exercelo con maior facilidade. Hai moitas voces que defenden que sería o mellor crear unha circunscripción electoral no exterior, bueno, que representara a todos eses galegos da diáspora. A vostede que lle parece esa proposta? Pois mire, efectivamente hai países que teñen ese mecanismo, non? Para nós eso sería máis complexo, porque aí xa nos enfrentamos en primeiro lugar a unha reforma constitucional. Por lo tanto, eu creo que se en algún momento se plantexa unha reforma constitucional, entre outras cousas, por que non, podese chegar a discutir e valorar esa posibilidade. Neste momento eu creo que hai que ser pragmáticos, e ser pragmáticos significa facer unha modificación que sea real e rápida no tempo. Por lo tanto, a máis fácil é modificar a lei electoral, e a lei electoral é a que nos pode permitir que voten en urna e que sigan votando por correo. Con eso damoslle as garantías como ten un cidadano en territorio nacional. E a partir de aí, se efectivamente se afronta unha reforma da Carta Magna, pois, bueno, entre outros aspectos, pódese falar desa circunscripción electoral para o ámbito emigrante. Bueno, hai países que a teñen, como é o caso de Italia, por lo tanto, pois tampouco non é algo utópico, pero desde logo é algo para plantexarse a máis largo plazo en un efectivo para xa. Bueno, cando se fagan as modificacións que se teñan que facer para tamén facilitarlles a eles que poidan votar, vostede cree que pode chegar o momento que decidan, que realmente decidan, pois quen vai ser, por exemplo, o presidente da Xunta? Vostede que lle parecería iso? Pois mire, decidimos todos, é dicir, cualquier... É difícil entender para a xente que vive aquí. Cualquier persona que aquí vota está decidindo. Que ocorre? Ocorre que a veces se dice que os emigrantes poden decidir desde o punto de vista que, como o reconto do voto emigrante se fai a posteriori aos demais votos daqui do territorio, pois podían variar lixeiramente, digamos, ese pre-resultado da noite electoral. Por eso dicen, no, emigrante, decir, no, un voto emigrante, como de cualquera persona, vale exactamente igual e poden decidir, como podríamos decir, que decidiu o voto de Ourense quen é o presidente da Xunta ou que decidiu o voto de Coruña ou de Pontevedra ou de Lugo, exactamente igual. Por lo tanto, eu creo que non hai que ter absolutamente ningún tipo de temor a ese tipo de situacións. Os que ahora mesmo está votando en torno a 4%, tampouco é o ideal. Si teñen dereito a votos como cidadáns, eu creo que a ningún cidadán que vive aquí en Galicia lle gustaría que se lle puxese moitas limitacións e que lle costase moito poder exercer este dereito fundamental. Por lo tanto, unha persona que está fora de Galicia tampouco se lle debe poñer ese tipo de trabas. E, por lo tanto, decidir, sí, pero igual que cualquier cidadán galego. Volvendo á situación dos centros galegos, xa o seu antecesor no cargo, Santiago Camba, insistía moito en que hai que optimizar recursos, en que o ideal é ir cara á unión, á integración. Vostede tamén está por esas fusións, así como se fala de concellos, pois tamén fusións de centros galegos no exterior? Creo que hai unha bella expresión de todos recoñecida e aceptada, non? Que dice que a unión fai a forza. Nos constatamos, non xa desde que eu estou na Secretaría, sino como ben decía vostede, xa quen me antecedeu nestas responsabilidades que foi Santiago Camba, que hai centros galegos que están entrando nun embellecemento desde o punto de vista das súas directivas, tamén da súa base asociativa e, polo tanto, poden ter dificultades no futuro para continuar. Nós non queremos que os centros galegos desaparezan. De feito, constatamos que en moitos ámbitos, eu estive agora por todos os países de Europa, non por todos, por a maioría deles, constatamos que prácticamente os únicos centros que quedan son os galegos. Desaparecer os de outras comunidades autónomas que tradicionalmente tamén estaban presentes, falamos de Extremadura ou falamos de Andalucía. Se os galegos non desapareceron é por o propio interés dos galegos que están ali e a propia administración que tamén sempre tuvo unha atención para esa continuidade, porque é bo que existan, non? Mais que outras comunidades, máis que outros gobernos autonómicos, digo, esa atención a centros de fora. Eu quero entender que sí, porque se os galegos continuaron, eu creo que habrá un pouco de traballo por parte dos nosos galegos ali e por parte das administracións de aquí que estuveron colaborando con eles para esa continuidade. Pois ben, eu creo que en este momento o que hai que tratar é que nun determinado ámbito territorial se concentren os esforzos. Se temos unha cidade onde hai 3 centros galegos, ou 4, ou 10, ou 15,
como poderíamos pensar, por exemplo, en América, cuanto máis se concentren e se unen, quen conseguimos? Unha base asociativa moitísimo máis importante. En vez de 400 socios, podemos ter pois 1000 socios. Cando falo de socios, normalmente nos estamos referindo a familias, co cual, en vez de ter pois 1200 personas por as familias que engloban, estaríamos falando de 3000. Moitísimo máis capacidade para realizar actividades, para darlle prestacións aos seus asociados, e a axuda que a propia administración lle poida dar concéntrase, co cual incluso nos facemos, digamos, máis evidentes dentro do ámbito da sociedade onde estamos establecidos, porque ese centro adquire máis relevancia, adquire máis importancia social e, polo tanto, damos máis garantías de continuidade. Pero os centros son reacios ou tamén están por iso das fusións? En xeral, en este momento, eles entenden que é necesario facelo. Tamén, si é certo que nós non vamos nun sentido impositivo, non vamos ali a obligalos a facelo, tampouco teríamos mecanismos para facelo, non? A nosa intención é convencelos de que iso é o mellor para eles danse conta, sobre todo aqueles que pasan por maiores dificultades en este momento, e, polo tanto, eu entendo que con esa concienciación e o noso impulso positivo, porque nós, a aqueles que traten de unirse, nos vamos a axudalos, digamos, un pouquiño máis que aqueles outros que non aposten por esa unión, como é lexítimo. E, polo tanto, eu creo que sí vamos a traballar todos neste mismo camiño. En canto se podría cifrar esa reducción? É dicir, cantos hai, cantos poderían querer, cal sería un número aceptable para vostede, ou unha reducción aceptable? Ou non están feitos os números? É difícil facer esos números, non? Nós o que sí constatamos é que de non actuar en este ámbito nos poderíamos ter unha perda de centros que podría estar incluso ou chegar ata o 20% dos que existen, non? Esa reducción pois é difícil de concretar. Por que? Porque a unión entre centros ten que facerse de aqueles tamén que teñan certa sintonía entre as propias bases asociativas, entre as propias directivas, hai que conxugar todo isto. Entonces, o ideal é que, digamos, se adapten ao ámbito territorial e urbano onde están situados. Se falamos dunha pequena cidade, pois ao mellor de 50 a 100.000 habitantes, pois con que haxa un centro ali é suficiente. Se ahora mesmo hai 3 ou hai 4 ou hai 5, a tendencia é que poideran funcionar en un. Se falamos xa de cidades de moitos millóns de habitantes, pois é posible que dentro dunha mesma cidade poidan convivir, dependendo dos fluxos de población, do asentamento dos galegos dentro desa cidade, pois que poidan existir 2 ou 3 ou 4. Entonces, é moi difícil concretar cifras, non? Outro asunto, a crise freou a chegada de inmigrantes, pero está a facer que moitos galegos collan a maleta e marchen en busca dun futuro mellor. A vostede non lle preocupa esa fuga de cerebros? Por suposto que nos preocupa. Eu creo que neste tema hai que ser tamén sensatos a hora de falar. Moitas veces decimos, bueno, é que marchanse sempre os mellores. Bueno, eu creo que se marcha moita xente moi boa, pero tamén hai outra xente moi boa que tamén se queda, non? Evidentemente o ideal é que non se marche nadie, pero nós temos que ver a realidade actual na que estamos a vivir, non? En primeiro lugar, hoxe non é raro, é bastante habitual que unha persoa, para rematar os seus estudios, intente irse a outra universidade fora de Galicia para completar formación, hai mobilidade. Eso é positivo, evidentemente. Eso é positivo. Hai outras persoas que, rematados os seus estudios, van facer tamén especializacións fora, e nesas especializacións mesmo xa consiguen contactos de traballo, adquiren unha experiencia fora que logo seguramente pensan volver ou non, pero eso tampouco é negativo, é unha decisión propia. Si é certo que en este momento, por a situación de crise, tendo en conta que a nivel de España hai un desemprego xuvenil do 50%, pois todos entendemos que efectivamente hai máis persoas que se van a ir. Tampouco podemos esquecer que nós temos un nivel de persoas tituladas universitarias tremendamente elevado, que é difícil que o propio mercado nacional poida absorber esa cantidad de persoas con titulación. Por lo tanto, tamén é lóxico que haxa moita xente que sale. É certo, e eu non quero evadir nin escaparme, que hoxe está salindo máis xente da que podía salir pois fai 2 ou 3 anos. Esa é unha realidade. O que temos que tratar é, entre todos, de que se cambien esas circunstancias e que a xente que salga e queira volver, porque é a súa voluntad volver, que efectivamente tiña capacidade, e o noso mercado tiña capacidade para poder permitir que volvan. Hai persoas que mellor salen e logo deciden non volver, porque evidentemente hoxe temos que plantexarnos a efectos de traballo distintos. O fluxo migratorio
obrigatorios, hoxe non nos podemos valorar do mesmo xeito que se valoraban pois fai 50 ou 60 anos. E no caso dos mozos que están nos centros ou socios dos centros galegos da diáspora, supoño que xa non se ve ese interese por vir a Galicia, non? Que se podía ver hai anos. Imagino que agora, volta. Claro, vir aquí, non? Para intentar buscarse aquí un futuro, digo, neste momento. Hoxe temos moitos casos de persoas que os seus pais estaban fora, que les estudiaron fora, que logo viñeronse a Galicia, empezaron a traballar, que agora volven a marcharse para esos países. Hai xente que, digamos que entre os dous países, se move con absoluta permeabilidade, no sentido de que como teñen o contacto perfectamente ali, estuveron ali vivindo nesas sociedades, como tamén aquí, pois teñen ese beneficio de poder moverse sin ningún tipo de problema según as necesidades laborales tamén lle van marcando e según eles se sinten máis cómodos. Iso non deixa de ser unha ventaxa, porque evidentemente existen outros ámbitos ou outras comunidades que mellor non teñen esa facilidade. Digamos que aí fixemos da necesidade virtude, non? Pero, bueno, o ideal, lóxicamente, entendemos é que a xente que se move porque quere moverse, porque é a súa inquietude, etc., pero que non sea imposto porque non ten outro remedio. Temos que tratar de evitar todo eso, non? E por eso tamén queremos concienciar as persoas que viven fora de Galicia, que coñecen perfectamente o ámbito de migración, que eles nos poden axudar moito en este proceso de internacionalización, porque eles saben desa necesidade, saben que cando chegaron ali tuveron dificultades e, polo tanto, eles poden axudar a empresas galegas que cheguen ali e lle poden abrir as portas necesarias para entrar nos seus mercados. Iso vai nos a permitir producir máis aquí e, evidentemente, xenerar postos de traballo. Queremos cambiar de asunto porque hai outras cousas polas que quero preguntarlle. Ata aí pouco tempo exerce vostede de voceiro do PPDG, do Partido Popular de Galicia, agora faino Paula Prado. Que tal a ve nesa tarefa? Pois fenomenal, non? Eu xa coñecía a Paula Prado porque compartimos no Parlamento toda unha legislatura como diputado, a máis en unhas áreas que levábamos os dous conxuntamente dentro do que era Consellería de Presidencia e Presidencia da Xunta, e, polo tanto, coñezo a amplia experiencia que ten Paula, desde o ámbito local, tamén o ámbito autonómico, é perfecta coñecedora dos temas autonómicos, e, polo tanto, está o facendo xa fenomenalmente, moi ben, porque ten unha gran experiencia e un gran coñecemento, e seguro que vai a facer moitísimo mellor. Pideulle el aconsello, deulle vostede algunha recomendación? Mire, eu non son para lidiar cos medios, eu non son de dar consellos, porque, pero bueno, simplemente o que en algún momento creo que chegamos a comentar así de xeito informal, o que lle dicía, mira, hai que ter moita serenidade, hai que ter moita sensatez, a nosa obriga, cando estás como voceiro, é atender efectivamente os medios de comunicación, é atender cualquier cuestión que che plantexen, guste máis ou guste menos, pero a nosa responsabilidade é esa. E logo, para min, foi unha premisa, e eu creo que é válida para cualquier persoa que teña que estar ante os medios de comunicación e, polo tanto, dirixirse á ciudadanía. Tú podes discrepar políticamente, pero sempre que tes que ter claro os principios desde os que ti te sitúas, non sei como dicilo, pero de maneira que entende todo o mundo. A educación para min é fundamental. Tú podes discrepar con toda a intensidade do mundo, podes ter argumentos moi potentes, podes ter certa vehemencia. Eu, pois, bueno, era unha desas persoas, por forma de ser, non por nada. Ela tamén é vehemente. Pero, efectivamente, eu creo que sempre está ese límite, e o límite que todos entendemos como a educación, é dicir, o non acudir ao insulto, nin a descalificación. A partir de aí, cada un máxima contundencia en defender os seus argumentos, non? Entón, que lle parecen así as sesións tan vehementes que estamos vendo no Parlamento últimamente? Bueno, eu creo que hai quen está equivocando a forma de actuar. Eu creo que non hai que acudir a esos extremos que se están achegando por parte de algúns grupos no Parlamento de Galicia. Eu creo que non se pode fomentar tampouco desde determinados grupos políticos que algún cidadán mesmo por a situación difícil que pasa e perdendo os nervios, pois entre en certas ameazas como se viviron no Parlamento de Galicia, e eu pude vivilo directamente no último pleno, ameazando directamente aos diputados que ali estaban sentados, bueno, con palabras que eu non vou a reproducir. Eu creo que esa non é a forma. Pódese ser duros políticamente, pódese exercer unha posición crítica desde a oposición sin chegar a esos extremos, porque ao final esas formas de actuar o que fai é denostar a política, denostar as propias institucións. Volvendo ao tema da portavocía, a verdade é que é complicado neste momento ser voceiro do partido,
Digo porque hai cousas polas que se preguntan moito e que ás veces son difíciles de explicar, non? Por exemplo, todo o que ocorre en Santiago, digo porque estamos aquí, que a Operación Pokémon, a Operación Manga, tamén o caso Bárcenas, non? Porque lle afecta ao partido e é algo polo que se pregunta tamén aquí en Galicia, non? É un momento complicado. Sí, é un momento difícil. Eu en este tema pois pediría o que decía ahora fai un momento, non? Que hai que ter serenidade, desde logo os partidos teñen que ser coas persoas que incorren en certo tipo de comportamentos nada permisivos, todo o contrario, pero desde o momento en que hai unha actuación e un proceso xudicial, todos deberíamos ser ao máximo respetuosos con esa actuación. Cuanto máis ruido se faga alrededor das actuacións xudiciais, máis se vai a perxudicar esas actuacións e, polo tanto, vaise a perxudicar as persoas que poden estar inmersas e que, ao final, non sexan culpables, pero tamén se pode perxudicar o órgano que lle dificultemos chegar a determinar e que lle exixan responsabilidades os que realmente son culpables, cos que hai que actuar con absoluta contundencia. Non é tema de entrevista, pero que lle suxire a vostede o caso Bárcenas, digo así, sen entrar moito en detalle, porque non temos tempo, algo que nunca debeu ter ocurrido. Que a Pokémon e a Manga, pois tamén... No caso da Pokémon e a Manga veremos que ocorre, non? Vimos unhas actuacións xudiciais, pero non sabemos cual vai a ser o resultado. Sobre todo os procesos judiciales, eu creo que o peor é cando se alargan demasiado no tempo. Cuanto máis rápido se actúe, por eso que a veces deixalos actuar, non inmiscuirse, e logo cando haxa pronunciamentos judiciales habrá tempo tamén de pedir responsabilidades. Eu estou de acordo que as persoas que estamos no ámbito da política pídesenos un plus en todas estas cuestións. Eu creo que cualquera que chega a política ten que ser consciente deso, pero desde as persoas que están na política, tamén desde os medios de comunicación, tratemos de por mesura. Cando digo por mesura, que nadie me entenda que pretendamos botar terra encima de nada. Todo o contrario. Ser claros, pero tamén, xa digo, deixar que as cousas sigan o causo lexítimo e normal para que cuanto antes se soluciona, antes podemos pedir responsabilidades a quen a teña. Acaba de chegar vostede ao cargo, pero cando remate o mandato, que lle gustaría ter feito? Pois mire, a verdade é que si despois de ter rematar o mandato pode decir que os emigrantes galegos din que estuve perto deles, que os escoitei, que podemos ser capaces de atender as súas necesidades e as súas inquedanzas, que podemos axudar neste camiño que hoxe necesita Galicia tamén, que é a recuperación, e que nese traballo de recuperación fomos capaces de implicar os emigrantes galegos e nos votaron novamente, digo novamente porque tantas veces tamén nos teñen axudado, nos votaron novamente unha mau, podería decir que estou satisfeito. E cando estea tamén aprobada a lei de galeguidade, non? Por suposto, ese é un traballo xa casi ordinario que este secretario non empezou, que foi o anterior secretario quen xa deixou preparado todo o proxecto, agora mesmo xa está no Parlamento e esperemos que neste período de sesións pois la poidamos teñar, porque esa lei pois ven a cambiar outra anterior que levaba 30 anos e creo que hai que tamén nas leis adaptar as circunstancias. Evidentemente, o ámbito de migración, as capacidades, as potencialidades e o que necesita hoxe non é exactamente o mismo co que necesitaba fai 30 anos. As sociedades cambian e, por lo tanto, as normas teñen que adaptarse. E a última, que é habitual neste programa, que lle gusta facer cando ten tempo libre, que xa imagino que non será moito, pero cando ten un oco. Aparte de pasear por Allariz, porque eso xa é un privilexio, claro, o seu concello. Por suposto, ese é un dos mellores placeres que se pode disfrutar, que convido a todo o mundo a facelo. Pois mire, gústame precisamente pasear, gústame tamén ir ao monte a camiñar, gústame leer, cando teño ocasión, si podo, tamén me gusta viaxar por placer, aparte de por traballo, por lo tanto, pois bueno, é certo que isto do traballo, que os viaxes sempre son máis cansados, de momento, ainda me costan un pouquiño menos, porque a min en xeral gustame viaxar, non me supón tanto, e compartir ca familia tamén os poucos momentos que teño, non? Pois non lle roubamos máis tempo, pero sí que o convidamos a volver cando queira, para seguir contándonos en que está traballando a Secretaría Xeral da Emigración. Moitísimas grazas, Antonio, por acompañarnos hoxe. Moitas gracias a vostedes. Bo día. Grazas a todos por seguir unha semana máis o Estelae, que volve, xa saben, dentro de 7 días, cun novo protagonista da actualidade.